É época de movimentos no Rotogal. O club está en plena confección do plantel para a vindeira campaña, que contará novamente co liderado de Adrián Chicho Alves no banco. O verán é sinónimo de traballo duro nos despachos para os equipos deportivos da comarca. O Rotogal Boiro Voleibol está a mover ficha e ven anunciar renovacións, baixas e novas pezas que defenderán os intereses do club na nova Superliga do Ouro. Adrián Chicho Alves continuará como adestrador do equipo, apostando pola continuidade do proxecto. Isto tamén se conseguirá grazas aos xogadores que continuarán na disciplina boirense. O capitán Alan Davila seguirá liderando o equipo unha campaña máis. Aaron Peña continúa no Rotogal, ao igual que Héctor Barro, xogador con ADN boirense. Dajigat Bache, receptor, amplía a súa relación no equipo logo de pasar tamén pola base. Augusto Viernes dirixirá o equipo unha campaña máis, mentres que Pablo Nieto defenderá novamente os seus. Non continúa no Rotogal Janluar Figueroa. O central portorriqueño finaliza a súa etapa logo de 2 temporadas e encara novos retos deportivos. Tampouco seguirá vestindo a camiseta boirense o canteirán Mateo Fajardo e Juan Cañate, que estivo no club 2 tempadas, e Borja Santamaría pechou a súa segunda etapa no Rotogal. Hai despedidas, pero tamén benvidas. O argentino Nico Robbins chega para reforzar o posto de central. Tamén desembarca na cachada Kelvin de los Santos, receptor procedente da canteira do Barça Volei, xogador cheo de descaro, xuventude e talento.